Esta noite rescataron o corpo sen vida dunha muller aboiando no río Lérez á altura da Ponte dos Tirantes. O aviso deuno un particular e foron os bombeiros os que o rescataron. Polo momento descoñécese a súa identidade e as causas do falecemento. Nos avisou a policía local de que se vía un corpo flotando á altura dos Pontes dos Tirantes e nese momento activamos a unidade de rescate acuático que saímos con unha zodia por agua e dos rescatadores acuáticos e nada, a maniobra foi acercarse a persoa afogada, a subimos a embarcación e posteriormente a trasladamos ao Pantalán. Boas tardes, luns 27 de xullo, comezamos semana no Galicia Noticias amosándolles a seguinte imaxe dun coche estragado que tomamos esta mañá en Silleda. Pensarán que o vehículo que van ver sufriu un accidente, pero non, é un coche que empregaron uns ladróns da zona que teñen os veciños en pé de guerra. O vehículo apareceu totalmente estragado esta fin de semana. Quen sabe se para borrar probas que os incriminen. Os veciños teñen medo e queren que lles quiten de diante o coche e os cacos. Chamoume aquí a veciña, que andaban dous cacos pola aldea. Entonces a noitiña chamoume o meu fillo por teléfono e dixo: mamá, estás sola? E dixo: sí, dixo que van aí. Entonces o meu fillo sabeu, mas o compañeiro, e eu xa vin baixar un do coche e foi de cara á casa do veciño. Entón eu chamei a veciña saltou por aquí para tallalo. Xa levan feito isto moito tempo, xa son moi conocidos, e claro, nós temos medo. Temos medo unha co coche aquí, que veñen todas as noites para aquí fazer ruido, e estamos intranquilos nas nosas casas. Hai anos para aquí que se ve que están atacando os veleros, pero nunca pasou eso. E orcas por aquí, pues, toda a vida, vamos. Entonces, eu xa o que eu estaba dicindo, penso que quizás sea máis ben unha costumbre dunha familia, porque, bueno, acostuman a facer esas cousas, non? Quer dicir, aprender duns de outros, non? Novo ataque de candorcas esta fin de semana fronte á costa da Coruña. 2 veleiros e un catamarán foron arremetidos. Ata 3 candorcas contabilizou o tripulante da embarcación que sufriu máis danos. Quedou sen temón e tivo que ser remolcada a porto. Mellor sorte correu outro veleiro atacado que puido chegar polos seus propios medios ata o Pantalán e o catamarán que puido seguir navegación. Chegan as vacacións de agosto e os plans familiares non sempre posibilitan levar mascotas. As reservas nos hotéis caninos dispáranse para estas datas nas que estes espazos rozan xa o cheo total. Lugares deseñados para que cans e gatos vivan as súas propias vacacións con cuarto privado, espazos verdes ou piscina. Trala estancia, a algúns incluso se lles fará difícil a volta á casa. Todo completo hasta septiembre. En septiembre queda ya algún sitiño suelto, pero non mucho. Poucas veces que non puiden leválo, sí. Xa, bueno, pois hai unha que teño de confianza, que xa o coñece, entón, bueno, pois son pouquiños cans, entón, pois, sí que deixo nunha residencia. Segue a busca na contorna do río Miño, en Lugo, dunha moza de 24 anos que leva case unha semana desaparecida. Búscana nesa zona porque dali procede o último sinal do seu móvil. O teléfono estivo activo durante 4 días despois da súa desaparición. É unha zona próxima ao centro comercial onde traballa. No dispositivo participan medio cento de voluntarios que peitean a pé as zonas con maleza próximas ao río. Está coordinado pola Policía Nacional, que tamén busca con drons, e esta tarde está previsto que se sume o operativo á unidade acuática. Nas últimas horas atoparon unha persoa falecida en Redondela. Foi na mesma zona onde buscan dende hai un mes unha muller desaparecida. O corpo foi atopado preto do regato da Preira, na parroquia Redondelá de Santo Estevo de Negros. Un particular alertou o 112 e ata o lugar de moi difícil acceso desprazáronse os servizos sanitarios e axentes da Policía Nacional e local. O cadáver estaba a 1 kilómetro do punto no que hai días atoparon o pano da muller de 75 anos. María Pereira, veciña de Vigo, é desaparecido pasado 29 de xuño. A falta de confirmación forense, todo indica que podería tratarse dela. Descoñécese a identidade da muller cuxo corpo foi atopado esta madrugada aboiando no río Lérez en Pontevedra. Un particular deu aviso aos servizos de emerxencias que só puideron certificar a súa morte.
Pasaban 20 minutos das 12 da noite cando un home alertou o 112 cando viu un cadáver aboiando aquí, nas inmediacións da Ponte dos Tirantes de Pontevedra. Activamos a unidade de rescate acuático, que saímos con unha zodia por agua e dos rescatadores acuáticos e nada. A maniobra foi acercarse a persoa afogada, a subimos a embarcación e posteriormente a trasladamos ao Pantalán, que está no Ponte dos Tirantes, e ali xa estaban servicios médicos que determinaron o falecemento e comunicaron ao xulgado de guardia. Polo momento descoñécese a identidade da muller de entre 70 e 80 anos que malia que apareceu cun bolso enganchado ao brazo, este estaba baleiro e carecía de documentación que a poida identificar. Os primeiros paseantes da zona amosaban a súa sorpresa ao saber da noticia. A zona é moi tranquila e pronto xurdiron as primeiras hipóteses. Tranquilísima, tranquila non, moi tranquila. Eu veño nada, pero non me pasa nada, pero bueno, a mellor a muller tamén acercouse á agua, resbalou e caeu, tamén pode ser. Igual se tirou, se cayó ou algo, tuvo que ser, por eso. Tampouco consta na base de datos de desaparecidos unha persoa que se axuste ás características desta muller. Observaron o bolso, pero no bolso non se observaba a identidade e, bueno, en principio estaban valorando, intentando identificar quen era a persona falecida. Na intervención se desconocía. Resbalou porque se fora roubo, quitarían o bolso. Sería o primeiro que fai un ladrón, supoño. A Policía Nacional abriu unha investigación para esclarecer o ocurrido e dar coa identidade da muller. Un exemplar de balea apareceu hoxe na praia de Sabón, en Arteixo. Un particular daba aviso 112 Galicia algo antes das 9 da mañá. O cetáceo duns 12 metros de lonxitude causou a atención dos veciños que se achegaron ao areal. Traballadores da Coordinadora pro Estudo dos Mamíferos Mariños, axudados pola lancha de Salvamar, traballaron durante horas para volver ao mar a balea que estaba ferida. O animal dunhas 10 toneladas foi reflotado, pero finalmente faleceu no operativo. Nas mesmas augas da Coruña, as candorcas seguen facendo das súas. Esta fin de semana puxeron en apretos 3 embarcacións que navegaban a poucas millas da Torre de Hércules. Unha delas sufriu danos no temón e tivo que ser remolcada por Salvamento Marítimo a Porto para ser reparada. Nin os mariñeiros máis experimentados conseguen atopar unha explicación a estes comportamentos das candorcas nos últimos tempos. Normalmente non atacan nunca, desde hai anos para aquí que se ve que están atacando os veleros, pero nunca pasou eso. E orcas por aquí, pues, toda a vida, vamos. Non é normal que estes animales atacan os veleros. O último susto levaron os tripulantes de 2 veleiros e un catamarán que esta fin de semana navegaban fronte á costa da Coruña. Un deles, o Plogap primeiro mesmo precisou de actuación dos medios de salvamento marítimo. A embestida das candorcas deixounos en temón e a Salvamar Betelgeuse acabou remolcando o veleiro cara aos pantaláns de Mariña Coruña, onde agardan a súa reparación. As outras 2 embarcacións conseguiron chegar á Coruña polos seus propios medios. Os expertos cren que estes comportamentos teñen que ver cos hábitos de caza das súas presas. Destes animais neste período do ano amplíase porque o atún vermello vai subir cara ao norte, procedente do mar Mediterráneo, do Estreito de Xibalterra, polo tanto van estar seguindo a súa presa. Son como os leóns que van detrás dos ñus, pois van a seguir a súa presa ata a zona de distribución, que neste caso, neste período verao, vai coincidir pois máis na costa do Golfo Ártabro. De feito, o Salvamento Marítimo acaba de ampliar as zonas de aviso a navegantes ata a Coruña e o Golfo Ártabro. Ata agora os ataques máis graves sucederán en Asturias e na zona de Ortegal, onde mesmo levaron unha embarcación a pique a semana pasada e recomendan apagar o motor e manter a calma. Parar de navegar, estar parado, quizás sería a mellor opción. Porque, bueno, por moito que andes, elas van a andar máis sempre, así que entonces... A clave é pasar desapercibido e dar aviso ao Salvamento Marítimo. Os veciños e condutores que pasaron esta mañá por esta rotonda dos Ánxeles, en Brión, atopáronse con este vehículo accidentado en Ribadela. Os danos foron só materiais, pero o sinistro acende o debate sobre a súa perigosidade. A zona ten un tráfico intenso e moitos usuarios non respectan os límites de velocidade. Ademais, a visibilidade é escasa. De seguida lles contamos máis aquí no Galicia Noticias.
Enfado veciñal en Silleda tras unha vaga de roubos na que os propios veciños acurralaron os ladróns, conducían sen seguro e sen carné e co coche cargado de ferramenta roubada. Malia iso, seguen libres e facendo das súas. Este último capítulo ata agora dunha película de suspense que ten amedrentada a veciñanza de Gamil en Silleda. Sentimos golpes ás 3 da mañá e ao día seguinte mira como está o coche. E podemos vivir así tranquilos, non? Non se explican o porqué, pero queren que retiren o coche xa por ser un foco de conflito. Podedes ver como lle deixaron, entón, a que ven estar o coche aquí? Para que sigan vindo aquí? Está sin seguro, ele sin carné, con alcohol, drogas, etc. Precintaronlle o coche. Pertence aos ladróns que roldan pola zona, sorprenderonos cando querían entrar na casa duns veciños e non deron marchado. Chamoume o meu fillo por teléfono e xa que van aí. Entonces, o meu fillo xa veu, mas o compañeiro. E eu xa vin baixar un do coche e foi de cara á casa do veciño. Entón, xa chamei á a veciña saltou por aquí para tallalo. Viñamos todos e pillamos, nos deixamos marchar hasta que veu a forzas maiores para tomar conta deles. Levaban un maleteiro cheo de material que lle roubara un constructor da zona. O maletín da rebarbadora pequena era del, porque, hasta tiña a pegatina. E chamámolo, e roubaranlle a maletín ese ca rebarbadora, un picador dos grandes, xo que total o valor ascendía sobre 2.000 euros. Aquí a un veciño leváronlle batería do trator, leváronlle os brazos do trator, desbrozadoras, que o home dedícase á madeira, un taladro deste de coluna, rouban esas cousas, despois véndenas por 2 perras, que lles chegue para meterse para o día. Material que supera os 3.000 euros. O peor é que os coñecen, son de preto e descarados. Son conocidos, xa levan feito isto moito tempo, xa son moi conocidos, e claro, nós temos medo. A maleta dixía, estábamos aquí, vai o tipo e di, hai algo do que hai aí é voso? Non, pois eu son ladrón aquí. Diante dos guardias, diante de quen sea, estes dalle o mismo. E porque se creen con dereitos, seguen merodeando con outro coche. Temen un continuará. Un accidente esta madrugada na rotonda dos Ánxeles en Brión suscitou a inquedanza de veciños, condutores e peóns pola seguridade viaria nese punto. A zona ten un tráfico intenso e aseguran que moitos usuarios non respectan os límites de velocidade. Para os peóns hai un risco engadido que é a falta de visibilidade dun dos pasos habilitados para cruzar. A imaxe deste coche sinistrado na rotonda dos Ánxeles en Brión suscitaba a curiosidade de peóns e condutores esta mañá. O accidente produciuse de madrugada, ao redor da 1. O condutor, un mozo portugués, relatábanos esta mañá que circulaba pola AG 304 dirección Brión cando por un descoido co teléfono impactou cun sinal e perdeu o control do coche, que acabou no medio dos 2 carrís. Eu estava vindo de lá para cá e já havia tomado algo também, 1 ou 2 cervejas por aí, e me chamaram pelo móvel e eu contestei e esqueci de mirar o que estava em frente e aparquei o coche e bati o coche em porta. O mozo non precisou asistencia sanitaria, deu positivo no control de alcolemia. O GES de Brión tivo que acudir para limpar a mancha de aceite vertido no asfalto. Para poder restablecer o tráfico, apartaron o coche e deixarono no centro da rotonda á espera de que un guindastre o retire hoxe. Malia que non é un punto negro, os veciños queixanse de que nesta zona os vehículos non respetan os límites de velocidade e poñen en risco a seguridade viaria. Aquí no ha pasado nada, ¿no? Después de todo ha tenido suerte, porque gracias a Dios no ha pasado nada, pero es que no respetan absolutamente nada. Aquí marca 50 e incluso los autobuses de línea te bajan a 80 por aquí. Y los coches, aquí ya empiezan para arriba, es una barbaridad. Aquí pasan como locos. A verdade é que nós vivimos aí arriba e sí, e ademais pasan a moita velocidade, moitísima. Tamén é motivo de preocupación a escasa visibilidade deste paso de peóns. É que non hai visibilidade, porque date conta que é unha curva de 45 grados e non, se un coche entra un poquinho aquí pos 30 ou 40 km por hora, pois é que te pilla moi cerca. Bueno, é que este paso foi un crimen poñelo aí. Porque non hai visibilidade. Claro, veñen daqui de abaixo e xa se encontran co paso. Aseguran que cruzar ás veces é un exercicio de risco. Algún punto de Galicia pode chegar este luns aos 40 graus. A semana comeza con temperaturas moi altas. De feito, varios concellos das provincias de Ourense e Pontevedra están en alerta laranxa pola calor. As temperaturas dispáranse e obrigan a declarar alerta laranxa en varios concellos do interior de Pontevedra e de Ourense. Pois esta tarde temos que estar atentos porque en algunha zona de Galicia mesmo poderíamos chegar aos 40 graus e que
áreas, comarcas das 4 provincias van estar esta tarde en aviso polas altas temperaturas, con especial incidencia nas comarcas, nos concellos que molla o Miño ao seu paso por Ourense, onde o nivel de aviso será laranxa. A calor é intensa e uns levan a mellor que outros. O calor non lo soporto, pero bueno, hai que aguantarlo. Refrescándose de noche, esta noche ya fue terrible, gracias al aire acondicionado, si non hai quen aguante. Eu ben, eu sin problema, Teño a miña casa no fondo é fresca e levo ben. E agora traballar non se traballa, está todo feito, entón non levo mellor. Pero eso non hai problema, temos o río Ulla que aí logo chegamos a dar un chapuzón. Coa calor aumentan as vendas de certos aparellos. Ventilador e xa aires acondicionados, sobre todo portátiles, porque é o máis fácil de instalar, pero si, a xente reclama ese tipo de produtos, si. E logo hai as solucións clásicas. Beber moita agua, que non teñar sed, poñerte á sombra, non andar ás horas máis de máis calor, por exemplo, a partir das 12 hasta as 5 da tarde, eu penso que eso non é boa hora, verdad? Bebendo moito, pero indo á piscina cos amigos ou eso. Pois mira, ahora mesmo vamos para a playa. Mellor dito, non nos encontrastes mellor ocasión. As temperaturas van ser máis suaves este martes no litoral polas brétemas, pero continuarán moi altas no interior de Galicia, así que o mellor é buscar espazos frescos e manterse hidratado. Con estas temperaturas, un baño nas Illas Cíes pode ser unha boa opción. Hoxe as praias de Rodas e Figueiras recuperan a normalidade. A Xunta valida a calidade das augas nos dous areais do arquipélago. Varias análises feitas nas últimas horas indican que os niveis de enterococos intestinais e Escherichia coli son normais, sen risco para a saúde dos bañistas. A contaminación por bacterias fecais detectada a semana pasada obrigara a desaconsellar meterse na auga nos 3 últimos días. Na Ribeira Sacra venceron hoxe pendentes das deliberacións do Comité do Patrimonio Mundial da UNESCO en Corea. A decisión coñeceuse cedo e parece que deixa unha porta entreaberta e unha nova oportunidade para a candidatura galega. Andea, contanos como recibiron aí na Ribeira Sacra este ditame da UNESCO. Pois con un pouco de decepción, pero tamén sen perder de todo a esperanza, e que esta mañá sabíamos que 2/3 dos membros do comité decidiron devolver a candidatura antes de aprobala ou rexeitala de forma definitiva. Isto non significa que se peche a porta ao completo, pero España sí que deberá mellorar esa proposta para que a Ribeira Sacra poida ser Patrimonio da Humanidade da UNESCO. Coñecíamos esta decisión cando xa pasaban das 8 da mañá, hora galega, cando en Corea do Sur se retomou esa reunión, unha reunión que ademais foi adiada porque os 21 membros non acababan de poñerse. Hai que ver a parte positiva, é dicir, por un lado podía ser que a candidatura se devolvera, entonces se devolvía era complicado volver a estar nesa carreira. Estamos nunha fase final. O que se pide por parte neste caso da UNESCO, melloras técnicas menores, además falas de melloras técnicas menores na propia candidatura para volver a avaliar o próximo ano. Xogos, actividades de memoria, conversa e ata a posibilidade de tomar un refrixerio. É o que ofrece a iniciativa desenvolvida pola Cruz Vermella durante o verán a través dunha cantina móvil para chegarse ás zonas do rural. De seguida aquí no Galicia Noticias. O elevado nivel de ocupación hoteleira nos meses de vacacións trasládase tamén a residencias caninas, en moitas delas xa non hai prazas para agosto. Nesta residencia do Concello Ourensán de Coles están a tope ata o mes de setembro. En septiembre queda ya algún sitiño suelto, pero non mucho. Vamos, que quien quiera reservar en septiembre que vaya llamando ya, que si no, para quedar sin sitio. La gente que llama ya a finales de junio, principio de julio, se queda sin sitio hasta el final del verano, es imposible. O mesmo ocorre no resto de garderías caninas, unha solución cada vez máis recorrida ante as dificultades para viaxar con mascotas. Hai unha que teño de confianza, que xa o coñece, entón, bueno, pois son pouquiños cans, entón, pois, sí que deixo nunha residencia. Si el sitio que voy a llevar no puede haber perros, pues la tendría que dejar con alguien, pero si la puedo llevar, pues procuraré llevarla conmigo. Os cans son tamén unhas vacacións, relaciónanse con amigos da súa especie, corren e ata se refrescan para combater as elevadas temperaturas do verán. Los perros también se van de vacaciones, aquí están todos juntos, tienen su habitación para ellos, donde comen y duermen, pero durante el día están en un campamento
con más perros, en vez de con más niños, con más perros. Y juegan, se divierten, descansan, se tiran al sol, se tiran a la sombra, se refrescan. Así e todo, a maioría dos que teñen mascota prefiren levalos candailer sempre que sexa posible. Xa busco ou sitio que teña xardín ou sitios que sexan pet friendly, que aínda que tal, pois permítanme levalo. É que ao final para nós é un máis da familia, entón... Nunca se me ocurrió, siempre ya te digo, lo llevo conmigo, que tengo piso allá en Asturias, y vuelvo para acá con él, y voy para allá con él. Y... Levámola con nós porque non pode quedar sola. E para levála a un albergue deses sale moi caro. Nesta gardería en concreto as estancias custan 17 euros por noite, pero o prezo vai baixando cantos máis días voten. Xuntarse para votar a partida un conto, a Cruz Vermella recupera a filosofía das cantinas das aldeas a través da súa cantina móvil. Algo tan sinxelo como sentar arredor da mesa cunha taza de café e boa conversa. Temos falta dun sitio para nos xuntar os veciños, xa pouco sai, pero temos falta dun sitio para nos xuntar os veciños. Me parece moi ben, pois unha reunión entre nosotros, pois mira que ben. Ter compañía e selo, xogar unha partida e botar unhas risas. Vamos a xogo de burro, o que bota a carta e sala un hombre, carga con elas. Sí, a partida moi ben, moi ben. Moi ben, o que levas toda, yo que non leva nada. Din que é moi sano rir, pois me río sempre. Tamén hai tempo para exercitar a memoria, a atención ou a capacidade de reacción. Sobre todo socializar, que a xente se xunte. Despois, claro, a nivel de actividades, pois traballo moito a nivel cognitivo para facer exercicios onde traballen a memoria, onde a atención, onde estén tamén entretenidos, sabes? Son xogos ao mellor típicos, pero eles están traballando moitas cousas sin darse conta. Esta cantina móvil está pensada para combater a soidade no rural. E na aldea un sitio para xogar as cartas e beber algo e comer uns pinchiños. De que se interesa? Se non nos olvidamos de vernos uns aos outros, se non é isto, non é nada, non? E que socialicen, que se conozcan e que debería de haber máis actividades, sobre todo de memoria, de cosas, porque esto es un bienestar para que la persona mayor no se quede anclada. Este verán a cantina móvil da Cruz Vermella visitará unha dúcia de aldeas na provincia de Lugo. Poñela en ruta require dun traballo previo moi laborioso e non sería posible sen a colaboración das asociacións de veciños. Os que tamén fan novas amizades son os peregrinos que fan o camiño. Vexan e escoiten algunhas delas. Compartir habitación e cociña, conversacións á noite despois de andar moitos quilómetros e tramos difíciles, xantar e cear xuntos e atopar axuda no momento máis inesperado convértese nunha experiencia social a grande escala, dinámica, íntima e espiritual. También hemos conocido a un chico de Madrid que iba con su primo. El año pasado falleció su madre de un infarto y su padre hace ya unos cuantos años. El año pasado le hizo por su madre y esta vez era por él. Sobre todo hemos hecho un grupo de amigos, ¿verdad?, en Arzúa, ¿verdad? Sí. Que ya los tenemos y que nos vamos contando cómo nos va la vida y todo eso. Y lo más emotivo ha sido reencontrarnos aquí, porque hemos llegado en días diferentes y de repente andando por aquí por Santiago nos hemos ido encontrando y era como, uy, estamos todos aquí ya. Una chica eslovaca y un chico mexicano, que estamos esperando a que llegue ellos para hacernos una foto. Mira dónde lo tengo ya, está casi a punto de llegar. Tras a dura proba dunha convivencia diaria improvisada, no camiño fanse amistades fortes e sinceiras e reforzanse as que xa existían. Mentres o camiño francés é o máis transitado, o do norte primitivo é máis tranquilo e de natureza, e o portugués o máis activo social. A veces caminábamos solos, a veces nos encontrábamos y hablábamos, nos reuníamos en el albergue de noche y conversábamos sobre lo que habíamos vivido ese día. Con un chico de Barcelona del primer año, y este año pues de México, de Eslovenia, es verdad, un señor de Alicante, de Valencia, es verdad que conoces a mucha gente. Yo vine solo en camino sin expectativo, sin saber lo que se trata esto, y conocí muchas gentes, varios, un montón de todos los países del mundo.
As novas amistades do camiño cobran un valor especial ao coñecer e comprender historias personais e vitais e a autenticidade de quen axuda ao descoñecido no bo camiño. Unha estrada provincial leva 5 meses pechada en Ferreira de Pantón despois de sufrir un derrube de terra e pedras. A súa apertura leva xa 2 meses de atraso, co conseguinte enfado dos veciños da zona e tamén de moitos turistas que chegan ao punto e teñen que dar a volta. No pasado mes de febreiro, os veciños de Pantón sufrían o peche da estrada LU 4103 por mor dun gran derrube de terra e pedras. O prazo para reparar Antón era de 3 meses, pero o certo é que 5 despois a estrada provincial segue pechada. A zona foi afectada polo lume no verán do 2025 e por iso as tarefas están a ser máis complicadas. Os máis afectados son os turistas, xa que moitos seguen pasando a diario polos erros das aplicacións móviles e teñen que dar a volta. A xente que iba ao catamarán, que iban todo por aí a ver os barcos de Madrid, e o monasterio. Agora non poden pasar, teñen que ir por Ferreira, e coller a carretera que vai a Luintre, logo baixar outra vez, porque senón non poden ir. Agora hai moito menos tráfico, o pueblo casi é mellor, pero bueno, a xente non está contenta, claro. Xa ven que tampouco os veciños están contentos, aínda que moitos deles afirman que xa están afeitos ao peche. Aos veciños a nós non nos afecta nada, que nós vivimos aquí non nos afecta. Afectalle a xente que ven de fora e chegan ali e teñen que volverse, eso sí. Non sei, que eu por ali... Por sorte, dende hai máis ou menos un mes, varios camións xa traballan na retirada das pedras. Iso sí, aínda queda moito traballo por facer. Levan un mes traballando arreo, moito. Pero deben de estar aí, non sei, desmontando muchísimo para que logo non se volva a vir, porque sería Entonces, pues bueno, agora creo que a cousa irá, digo eu, pero sí están traballando, sí. Que debería de estar arreglada, sí, eso tamén é verdad. Son xa moitos meses agardando por unha reparación que polo momento parece que vai rematar na primeira semana de agosto. Rutas guiadas pola ría de Arousa ou polo Ulla, traslados rápidos, cómodos e, sobre todo, que acurtan tempo e distancias. É o que ofrece unha empresa de Boiro que dende hai 3 veráns ofrece un servizo de taxi polo mar. E de tan boa acollida que está a ter entre veciños e turistas, xa ampliaron a súa oferta para descubrir novas rutas á carta. Evitando atascos e acurtando tempos, así traballa desde hai 3 anos un peculiar servizo de taxi. O taxi da ría ofrece rutas guiadas pola ría de Arousa e polo río Ulla, pero ademais tamén ofrece traslados rápidos, cómodos e seguros entre 2 puntos da ría de Arousa, ofrece traslados a illas como Sálvora ou Areoso, e ademais ofrece traslados a eventos especiais como a Festa do Albariño ou a Festa da Auga. Desde Boiro e tendo como punto de saída distintos embarcadoiros da ría de Arousa, este taxi ofrece a posibilidade de ir dun extremo a outro sen asfalto por medio. O cliente ten reserva previa, pola capacidade do barco, sempre facemos con reserva previa, entonces sabemos a hora que temos que coller o cliente e o lugar a onde o vamos a trasladar. É un barco que ten 10 metros de eslora, conta con 2 motores de 150 e ten capacidade para 13 persoas con patrón incluído. Toda a zona de atrás da embarcación está cos asientos para que os pasaxeiros vayan tranquilamente sentados. Un servizo que desde o momento en que se puxo en marcha tivo moi boa acollida non só polos turistas que cada verán se achegan á zona, senón tamén polos veciños da contorna. Bueno, experiencia todo tenemos con taxi en la tierra, ¿no? Y ahora taxi en la agua, que es una buena experiencia y más cómodo, ¿no? Y aparte que son muy buenos los choferes, comunican bien la experiencia, aparte de todo te enseñan cada detalle de lo que hay aquí en las islas y uno aprende mucho. Che permite coñecer incluso as persoas que somos daqui, que mellor como temos cerca non imos, pois que non é algo somente para turistas, non? Que a xente que somos locais tamén podemos acceder a él. Habíamos ido ano pasado, gustounos moito a experiencia. É moi fácil de coller aquí, moi conveniente, levavos a donde queiras. A verdade é que nos gustou moito a experiencia, é a segunda vez que vamos. Rutas personalizadas e servizos de taxi é a proposta deste peculiar medio de transporte que só funciona durante os meses de verán. Uns meses en que podemos aproveitar para desplazarnos pola ría de Arousa ou polo río Ulla, cunha iniciativa pioneira na comarca que permite acurtar tempos e distancias. A
Así rematamos este primeiro Galicia Noticias da semana. Quedan xa con Marta de Arriba o Telexornal. Grazas, como sempre, pola compaña e que pasen unha moi feliz tarde.